O igual que xa manifestaron outros grupos da oposición, Cidadáns considera prioritaria unha residencia para Boiro, pero sempre que se faga con cargo a fondos públicos. O Grupo Municipal Ciudadanos de Boiro, despois de escoitar as declaracións do señor alcalde de Boiro, o señor Dieste, días atrás, esta temporada, falando de que quer facer unha residencia no Pazo de Goiáns con inversores privados, que vai a ser unha residencia de referencia autonómica. O que queremos decirlle, e queremos que quede claro, é que nós o primeiro que apoiaremos é unha residencia pública, unha residencia que podan pagar os nosos usuarios, os nosos maiores, e que sea asequible a economía desta zona. Rexeitan o proxecto plantexado polo Executivo, posto que o seu entender suporía regalar unha parcela de 22.000 metros cadrados a inversores privados. Conclúen dende Cidadáns explicando que unha residencia para a terceira idade debe ser un servizo e non un negocio. Ciudadanos, o Grupo Municipal de Ciudadanos de Boiro, vai apoiar sempre unha residencia que sea pública, feita cos cartos da administración, que para iso está a administración local e a administración autonómica, que neste caso a Xunta de Galicia, a través da Consellería correspondiente, ten que implicarse, porque Boiro, unha vila de casi preto 20.000 habitantes, non ten unha residencia para maiores. Entonces, nos consideramos que isto non é un negocio, non vamos a permitir que sexa un negocio, o que queremos é que sexa un servizo público.